O 18 de febreiro de 1918 nacía en Ribeira Manuela San Pedro Gude. Un século despois, Lela, como a coñecen familiarmente na súa vila natal, tivo a sorte de poder celebrar o seu 100 cumpleanos, rodeada da súa gran familia. 4 fillos, 10 netos e 12 bisnetos, con quen compartir moitas lembranzas acumuladas ao longo de todo un século de vida. Unha vidada que se confesa feliz e satisfeita, a pesar das dificultades propias dos tempos nos que lle tocou vivir, tal e como lembra tan distintos os de agora. 100 anos dedicado ao cuidado dos seus, aínda agora, xa que o seu bo estado de saúde permítelle botar unha man en tarefas domésticas que non requiren demasiado esforzo, posto que conserva intactas as súas boas mañas tanto na cociña como na costura. Ademais da festa familiar, tamén o Concello quixo render homenaxe a esta veciña centenaria. Esta mañá o alcalde Manuel Ruiz e a concelleira de Servizos Sociais, Esther Patiño, visitaron no seu domicilio para facerlle entrega dun ramo de flores e dunha placa conmemorativa. Lela recibiu os presentes moi emocionada e agradecida polo xesto. Tamén dende aquí, dende Canal Rías Baixas, queremos desexarlle feliz aniversario e que cumpras moitos máis, Lela.